Morre un veciño de Ribeira nun accidente laboral. O home estaba a traballar a bordo do cerqueiro Playa de Cesantes cando quedou enganchado coa maquinilla de proa do buque. Morreu prácticamente no acto. Que tal? Boa noite, imos con outras novas do día en titulares. Unións Agrarias denuncia que a días do inicio da vendima moitos viticultores non teñen contratos para a recollida de uvas asinados. Sinalan a unha minoría de adegas que aseguran buscan alterar o mercado. Paco e Lola está a desenvolver o proxecto Vitecgal, unha plataforma coa que busca optimizar todo o ciclo vitivinícola. Baséase na toma de decisións partindo de datos, intelixencia artificial e eficiencia enerxética. A directora xeral de Persoas con Discapacidade participou nunha acción de restauración mariña promovida por Amicos. Introduciron un centro de soportes de laminarias nas inmediacións de Sálvora. O río Verbena fará resoar Pontevedra esta fin de semana. A cidade bailará ao ritmo de Love of Lesbian, Siloé ou Xoel López na quinta edición do festival. Portosín acolle esta fin de semana a 38 edición da regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín. A proba reunirá preto de 30 embarcacións de toda Galicia. Estamos nas novas do día, comezamos. Retomamos a información sobre o veciño de Ribeira falecido a bordo do cerqueiro Playa de Cesantes. Consternación en Ribeira tras a morte dun veciño nun accidente laboral. A vítima, un home de 61 anos e de orixe senegalesa, traballaba a bordo do cerqueiro Playa de Cesantes fronte á costa de Cangas cando se enganchou accidentalmente coa maquinilla de proa do buque. A tripulación deu aviso de inmediato aos Asemar e mobilizouse o helicóptero Pesca 1 para a evacuación do ferido, aínda que finalmente non foi precisa a súa intervención, posto que a vítima morreu prácticamente no acto. A embarcación atracou de madrugada no porto do Berbés, onde se procedeu a certificar o falecemento. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Extinguido un incendio forestal na parroquia ribeirense de Corrubedo. O lume afectou unha superficie de 4 hectáreas no lugar de Teira, composta principalmente de fincas e terreos cubertos de maleza e erva seca. No operativo participaron 2 helicópteros, 7 brigadas forestais e 5 motobombas, así como efectivos de Protección Civil de Ribeira, que colaboraron nas tarefas de control do lume e arrefriamento dos terreos. Este mediodía producíase tamén un aparatoso accidente na autovía da Barbanza á altura da Pobra do Caramiñal, a escasos metros da saída do polígono industrial da Tomada en dirección Padrón. Por causas que se descoñecen, un vehículo saíuse da vía e acabou emborcando fora da estrada. A condutora e única ocupante do turismo resultou ferida ao quedar atrapada no interior do mesmo. Foi necesaria a intervención dos bombeiros que tiveron que excarcerar o vehículo para poder rescatar a vítima, que foi trasladada en ambulancia ao Hospital da Barbanza, aínda que o seu estado aparentemente non era de gravidade. Ata o lugar do accidente, ademais dos bombeiros de Ribeira e Boiro, foron movilizados tamén outros medios como a Policía Local da Pobra, GAEM de Ribeira e efectivos da Garda Civil de Tráfico, que se encargaron de realizar o correspondente atestado.
A Garda Civil rescatou onte dúas persoas que se caeran á auga cando estaban sobre unha banana acuática. Pouco antes das 6 da tarde, a patrulleira do servizo Corvo Mariño estaba navegando pola contorna da illa cando viu como 3 persoas pedían axuda dende unha embarcación tipo planadora. Cando os axentes se achegaron, indicaronlles que 2 dos seus acompañantes caeran á auga nunha zona con alta densidade de tráfico marítimo e, polo tanto, con alto perigo pros náufragos. Cabe destacar que caeran ao mar sen chaleco nin medios salvavidas de ningún tipo. A patrulleira localizou as persoas a uns 200 metros xa cansos, sen poder nadar e con dificultades para manterse a flote. Foi preciso botar man da embarcación auxiliar para proceder ao seu rescate. Cos 2 náufragos xa a salvo, a patrulleira volveu á planadora que quedara inutilizada despois de que o cabo do remolque da banana se enredara na hélice do motor. Os axentes arranxaron a avaría no punto e a patrulleira, a lancha auxiliar e a planadora desprazáronse ata o porto de Cabo de Cruz, en Boiro. Os 2 rescatados presentaban síntomas leves de hipotermia, pero permanecían conscientes e en bo estado xeral. Non requiriron traslado nin atención médica. Identificado e denunciado un mozo por realizar unha pintada na rúa Fernando III en Pontevedra. A policía local localizouno o pasado 14 de agosto coas mans na masa, no momento no que estaba a pintar de cor azul a fachada do baixo do edificio número 19 desa rúa. Durante a identificación, o mozo de 23 anos manifestou que a súa intención era facer a parede máis bonita ante a presenza de grafitis previos. No momento da actuación, os efectivos policiais interviñeron un total de 7 sprays de pintura e rexistraron as súas pertenzas, onde localizaron haxix e marihuana. Estes achados motivaron o inicio dun procedemento administrativo sancionador que se suma a denuncia polos danos causados na fachada do edificio. O denunciado enfróntase a propostas de sanción polo grafiti o tratarse dunha multa leve que oscila entre os 100 e os 600 euros e pola posesión da droga. As portas da vendima na denominación de orixe Rías Baixas, o Sindicato Unións Agrarias alerta da falta de contratos. Reclaman ás adegas que se comprometan a recoller toda a uva e que formalicen os contratos cos viticultores. Consideran inaceptable que mentres a de o medra poidan quedar colleitas en comprador ou con reducións de até o 50 ou o 70% nas entregas. Pero hai unhas poucas bodegas que non, mandaron un mensaje o que dixen antes do 70% e algunha incluso pois de algo menos e algunha comunicación algún que non lle collen agora a última hora. É increíble de que haixa algúns que non lle collen, que non sabe que facer, que está indo por todas as bodegas e todos lle contestan o mesmo. A maioría que só lle fan contratos os mesmos e que están pois nunha situación desesperada. Non se pode comercializar ningún produto, non se pode comercializar a uva por debaixo dos costes de produción. Non parece razonable que se esperen a firmar os contratos o mesmo día que se ten o tractor na porta da adega para meter as uvas, porque distorsiona o que é a propia lei. Se o que queremos é que haxa negociación, esa é a mellor vía para que non exista negociación. E, polo tanto, eso é o que temos que romper. É necesario que se abra unha negociación real e que se pague de verdad a uva a un precio xusto. Iso si, matizan que estas prácticas só estarían a darse nunha minoría de adegas, destacando que a maior parte cumpren cos seus compromisos cos viticultores. Ante esta situación, reclaman a Xunta e a Axencia de Información e Control Alimentarios que os contratos se formalicen e rexistren cunha antelación mínima de 30 días. Tamén demandan que se cumpra a lei da cadea alimentaria e que o prezo da uva cubra os custos de produción, garantindo unha rendibilidade suficiente para manter as explotacións. O sindicato anunciou que permanecerá vixiante durante a campaña para denunciar os posibles incumprimentos e avanzou que porá os seus servizos xurídicos a disposición dos viticultores afectados. Dende Unións Agrarias apuntan que nun momento de descenso do consumo de viño, Rías Baixas mantén a súa boa tendencia. O sindicato cifra o crecemento dos 6 primeiros meses de campaña en preto dun 9%. Ademais, a DO pechou o 2025 con máis de 36 millóns de precintas expedidas
concedidas e 27,1 millóns de litros de viño certificados, cifra que supón un 3% máis que no ano anterior. En canto ás exportacións, superaron os 11,5 millóns de botellas, cun crecemento do 6,7% en volume. A adega Pacoilola en Meaño encabeza un proxecto dirixido a optimizar todo o ciclo vitivinícola. Chámase Vitecgal e busca desenvolver unha plataforma integral baseada na fabricación intelixente, na tecnoloxía avanzada, na análise e na toma de decisións partindo de datos, inteligencia artificial e eficiencia enerxética. O proxecto supón un investimento de máis de 750.000 euros, dos que a Xunta achega o 60%. Este proxecto o que trata de cubrir todo o ciclo desde o viñedo hasta o consumidor e o que se trata de todas aquelas tradicións que temos implantadas e que é típico de realizar aquí no Salnés, no viñedo, o que se trata é de tratar de informatizalas, digitalizalas e ver de medir todos os parámetros que podamos medir. Hai tecnoloxías de inteligencia artificial, de tecnoloxías, digamos, de semelgo digital, pero todas as tecnoloxías hai que aterrizalas en un campo concreto, como neste caso en Galicia, en o mundo do Salnés, neste caso no do viño, que o que pretendemos é optimizalas e elevalas. O noso traballo como consultores de innovación é elevar a tecnoloxía o día a día, e iso pretendemos neste proxecto. Unha innovación tecnolóxica de digitalización aplicada ao todo o proceso productivo da fabricación do viño, dende a terra, dende a vide, ata o produto final, crear tamén un xemelgo digital do que é a bodega e ter a capacidade de ter datos, de ter parámetros, de ter coñecemento, de ter certezas e evidencias para poder tomar decisións e poder ser máis eficaz, máis eficiente e, por consiguiente, máis competitivo e garantizar a viabilidade futura deste proxecto. A Xunta financia este proxecto Vitecgal a través do programa Nexos. Neste obxectivo conxunto de transformación digital e trazabilidade integral do viño participan empresas galegas e de outros países, así como investigadores e centros tecnolóxicos. Xunto coa cooperativa vitivinícola arousana Pacoilola, pertencente á denominación de orixe Rías Baixas, os principais socios son Alia Technologies SL, compañía de Ourense especializada en solucións digitais e sistemas de xestión avanzada, e Inelsa Electricidad SL, firma de Sanxenxo que achega a súa experiencia en sensorización e eficiencia enerxética. O programa Nexos da Xunta de Galicia, que conta con fondos europeos, está dotado con 22,6 millóns de euros pro período 2026-2028 e apoia o desenvolvemento de 37 proxectos nos que participan 138 empresas en ámbitos estratégicos para Galicia. Pausa para a publicidade, non marchen. A directora xeral de Persoas con Discapacidade participou esta mañá no proxecto de restauración mariña que desenvolve Amicos. Instalaron nas inmediacións da illa de Sálvora un cento de soportes de laminarias que favorecen o mantemento da biodiversidade en augas do Parque Nacional das Illas Atlánticas. A directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta de Galicia converteuse esta mañá nun axente medioambiental de Amicos, participando no seu proxecto de restauración dos fondos mariños. Acompañada do director da entidade, embarcouse xunto con numerosos voluntarios cara ás inmediacións de Sálvora, onde introduciron un cento de soportes de laminarias que favorecen o mantemento da biodiversidade e dos bosques mariños. Para nós é moi importante porque este xesto non só significa que financian e apoian os proxectos de Amicos e dos chicos de Amicos, os proxectos de voluntariado con medio ambiente, sino que ademais os quer coñecer de propia man e sin quer implicar directamente neles. E iso é un gran orgullo poder contar con xente e sobre todo con persoas da Dirección Xeral e con directores xerais con este nivel de cumprimento. Para a Xunta de Galicia é un auténtico prazer colaborar un ano máis neste programa de restauración dos fondos mariños e de plantación de laminarias, un programa de éxito, de Amicos, do que nos sentimos moi orgullosos, pero sen dúbida do que máis orgullosos nos sentimos na Xunta de Galicia da colaboración que temos con Amicos, unha entidade de referencia na atención ás persoas con discapacidade, non só nos seus cuidados que lle prestan, senón tamén en facelos participar activamente na sociedade, en facelos participar en programas medioambientais de alto nivel como estes, que foron amplamente recoñecidos a nivel estatal e a nivel europeo,
e do que nos sentimos profundamente orgullosos na Xunta de Galicia. Na actividade participaron tamén os concelleiros de Servizos Sociais e Educación de Ribeira, así como o patrón maior da Guiño, quen destacou a importancia destas accións para sensibilizar a poboación sobre a necesidade de coidar o medio mariño. Que nos botou unha man non solamente a concienciar a xente para que estas labores que facemos de no mar pois que sean comunicadas, sino tamén ao mesmo tempo pois de simplemente de estar aí ao noso lado para botarnos unha man. Ao longo deste 2026, Amicos leva impulsadas máis de 4.000 accións de restauración ambiental, en colaboración con diversas entidades e administracións. Achegámonos agora a Ribeira. Alí o Concello vende anunciar un acordo cun particular que lle permitirá de xeito gratuito poder dispor dunha parcela para destinala a aparcadoiro municipal na contorna da praia do Prado, na parroquia de Corrubedo. Trátase dunha área de máis de 2.000 metros cadrados de superficie habilitada para o estacionamento de vehículos, pero que resta de agosto e todo o mes de setembro. Súmase así a xa existente a carón da estrada con dirección ao Faro. Con este acordo, o Concello tenta dar resposta á elevada demanda de prazas de estacionamento nesta parroquia, que no verán ve aumentada de forma considerable a súa poboación. A AVE sorteará 300 euros en vales de compra no marco da campaña Fora Stocks Boiro, que se desenvolverá dende mañá ata o sábado. Os comercios sacarán os seus produtos á rúa para dar remate final á tempada de verán. A práctica totalidade do comercio de Boiro sumouse a campaña Fora Stocks, que vai poñer en marcha a AVE entre mañá e o sábado. Os establecementos sacarán os seus produtos á rúa para liquidar a mercadoría. Ademais dos descontos e promocións que poderán atopar, os clientes entrarán no sorteo de 300 euros en bonos AVE, que se realizará o sábado na Rúa Peonil diante do mercado municipal, xunto con actividades de animación que se desenvolverán durante toda a xornada. Vamos a facer xoves, venres e sábado, chamase Stocks Fora, é o remate final das rebaixas, entón as tendas van a quitar algúns percheros para fora, vamos a poñer os últimos descontos para liquidar a colección de verán. Ademais, nos animamos dende a asociación, pois facendo un vermú musical, que vai a estar Andrea de Black Cats, e todos os tickets que se compren esos días, xoves, venres e sábado, podelos canxear no mercado municipal e vamos a sortear 300 euros ali en directo. Nada, vai haber talleres para os nenos tamén, para os máis pequenos. Nada, invitamos a todo o mundo a que veña, que faga as compras do remate final, porque aumentaron os descontos, estamos agora xa con 30 e con 50%, nada, animamos a xente a que veña a facer as compras, e o sábado que se acerca hasta ali, que o vermú musical está moi guai, é un grupo daqui de Boiro, e nada, que canxean os tickets e a ver se hai sorte para o sorteo ese dos 300 euros. Repartiránse tamén bolsas reutilizables da campaña O Comercio Compensa da Xunta de Galicia, que colabora con esta iniciativa que porá o broche de ouro a unha campaña de rebaixas de récord. Así como julio din que foi un pouco máis tranquilo, agosto está sendo un mes moi potente e nos comercios tamén se nota o que vos comentaba, estes días que estuveron nublado víase unha afluencia de xente nas calles porque claro, a xente non vai á praia, entonces aproveita para pasear, para descubrir negocios, e é verdad que as tendas estuveron de bote en bote, todas. Sanxenxo na Historia dedicará un monográfico a Fray Juan de Navarrete cando está en marcha o seu proceso de canonización. As xornadas celebraránse os días 26, 27 e 28 de agosto no Pazo Emilia Pardo Bazán. Durante a presentación do programa desta edición tamén se deu a coñecer o fallo do xurado do premio Sanxenxo na Historia, que recaerá nesta edición no catedrático da USC, Marcelino Agís. A nosa función é unha función histórica e científica para acompañar os traballos que, por outra parte, con un carácter religioso, van a formar parte dese expediente de canonización, que é unha cuestión de xusticia religiosa, penso xa a estas alturas. Vamos a describir can importante foi esas peregrinacións desde que morreu Fray Juan hasta principios do século XX. Esas peregrinacións cambiaron a toponimia, cambiaron a historia, cambiaron religiosidade. Estamos hablando de una época en que la villa de Sanxenxo empieza a forjar su propia identidad. Se convierte en capital de la jurisdicción de la Lanzada, se levanta el antiguo templo parroquial
y por primera vez su nombre aparece en las cartas de navegación, si bien esto va a ser a final del siglo XVI. Parabéns e enhoraboa a Marcelino Agís, creo que é un premio moi merecido e creo que está chamado a ter máis premios este home, traballando sempre incansablemente e desinteresadamente pola nosa cultura e, por tanto, eu queremos agradecer, eu quero agradecer a todo o xurado, eu tamén estaba no xurado, pero en particular pois, a elos de que se decidira que darlle, despois de varias outras alternativas que había, darlle ao Marcelino Agís. Poucas entradas quedan xa para o Río Verbena. O Festival Pontevedrés celebrarase esta fin de semana o venres e o sábado na explanada do recinto feiral. Na súa quinta edición, a cita traerá ata a cidade a grandes nomes da música nacional. A programación arrancará o venres ás 6:30 da tarde con Apolo 18. Seguiránlle Cora, Moontrail, Sidoní e Luis Fercán para dar paso a un dos grandes nomes do cartel, Siloé, que actuará ás 10:30 da noite. Sarria e Lala Love You subirán despois o escenario nunha xornada que despedirá Señora DJ. Xa o sábado a música non parará dende as 6:15 da tarde ás 2:15 da madrugada. Fará o da man de French Riviera, Jolisa, Los Acebos, Carlos Ares ou Sanguijuelas del Guadiana. Ás 11:15 da noite comezará o concerto de Love of Lesbian no marco da súa xira de despedida. Seguiránlle León Benavente, Xoel López co seu novo traballo e Sergio Lindio DJ. Os abonos e entradas diarias para asistir ao Río Verbena Fest continúan a venda na súa web oficial. O Río Verbena o que veo a facer é completar a final do Brán pois cunha programación nun espacio único porque estamos en Pontevedra, estamos no casco urbano de Pontevedra. Este festival, un dos grandes atractivos que ten é que fixo que se consolidase. De feito, quedan moi poucas entradas agora mesmo para vender e que fixo que estemos xa no mapa non só a nivel nacional, senón tamén a nivel internacional. Este ano temos cartelazo. Gustaríame destacar a presencia galega que hai no cartel, importantísima. Eu, a título personal, moitos dos que están aí en algún momento pasaron polo escenario da Gramola cando arrancaban, ainda non nos coñecía nadie e a día de hoxe están enchendo salas e están participando en festivales e teñen un nombre propio e unha identidade importante. Este quinta edición do Río Verbena Fest é a consolidación xa clara deste evento. Ten moitos aspectos que a min gustanme. Primeiro, que se organiza por parte de cidadáns empresarios de Pontevedra, que hai colaboración tamén privada de dúas empresas importantes, moi importantes, non, para todo o país, e tamén que se van incorporando, co cual agradezo moitísimo, porque eso facilita moito o levar adiante un proxecto destas características co cartel impresionante que ten e que está xustificado ademais porque de alguna forma promociona a provincia de Pontevedra, promociona Galiza en xeral. O Club Natural Sport de Ribeira continúa cos actos de celebración do seu 30 aniversario. O sábado 29 desenvolverase unha exhibición deportiva acompañada dunha degustación gastronómica na Rúa do Sal. A última fin de semana de agosto encherá Ribeira de actividades. As múltiples propostas festivas e de lecer vense sumar agora unha nova xornada que combina deporte e gastronomía e permitirá ademais recadar fondos para o Club Natural Sport que celebra o seu 30 aniversario. É unha actividade enmarcada, como digo, dentro do 30 aniversario, pero que ven a dinamizar social, culturalmente e deportivamente o Concello de Ribeira unha vez máis. Polo tanto, a nosa máis importante colaboración para este tipo de eventos. Os actos comezarán ás 11 da mañá do sábado 29 cunha exhibición de taekwondo e unha xornada de portas abertas que se celebrará o carón da Rúa do Sal. Dende hai anos levamos traballando e intentamos facer actividades que sean globais, non solamente que sea do marco deportivo, aínda que nós sabedes que a nosa especialidade é o taekwondo, é iso que vamos a mostrar durante o sábado 29. Adestramentos abertos do equipo de competición e clases abertas para que os meniños e meniñas podan participar libremente, pero do mesmo xeito aproveitamos a colaboración da Alonso de Ribeira de Mariscos Bomar
para facer unha degustación gastronómica que será a través da que podamos recadar para o fin económico, que é sufragar parte dos importantes gastos que ten o equipo de competición. A mediodía haberá unha degustación gastronómica en colaboración con Mariscos Bomar e a Lonxa de Ribeira, así como os locais hostaleiros da Rúa do Sal, onde se venderán os tickets para retirar as racións de paella, empanada e croquetas. Este ano esta actividade fainos especial ilusión porque ven acompañada, ademais da actividade deportiva, dunha xornada gastronómica. Entón, bueno, penso que é unha boa oportunidade, agora que acaba o verán, de vir a degustar os produtos da nosa ría, do noso porto, e participar das actividades do clube á vez. O Concello de Ribeira colaborará tamén coa iniciativa contratando a animación musical a cargo de Chiña e unha sesión DJ. Todos os fondos recadados destinaránse a sufragar os gastos de competición do club. Actividade no que aparte de que mostrar o taekwondo para esa xente que non o coñece é unha gran exposición, sino simplemente tamén feitos de que os pequenos clubes teñen que facer grandes esforzos para que os nenos e nenas vayan competir xa a nivel nacional e a nivel internacional, familias, club. Entón esta pequena axuda que se aporta solidariamente vai a valer de moito. Falámosles agora de vela. Esta mañá presentábase a 38 edición da regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín. A proba organizada polo Real Club Náutico de Portosín terá lugar esta vindeira fin de semana o sábado 22 e o domingo 23 de agosto. A cita será ademais valedoira pro Trofeo Presidente Xunta de Galicia e puntuable tamén para a Copa Galicia de Cruceiros. Van alá xa 38 edicións da regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín. Co paso dos anos, a proba xa está máis que consolidada no calendario de vela galego, sendo ademais a máis lonxeva das que organiza o Real Club Náutico de Portosín. Nestes últimos anos, a regata adquiriu se cabe un maior relance, grazas ao patrocinio da familia Hernández Sabín, que lle dá nome á regata, e o feito de ser valedoira tamén para o Trofeo Presidente Xunta de Galicia e puntuable para a Copa Galicia de Cruceiros. Pero si esta regata tiene un significado especial, es sin duda por el apellido que lleva. Sabín está en las raíces de nuestro club, es una familia que forma parte de nuestra historia y que ha contribuido de manera decisiva a hacer grande el Real Club Náutico de Portosín. Este año, además, tenemos unas circunstancias que nos obligan a estar especialmente atentos. La presencia de orcas en nuestras aguas y en la zona de navegación prevista. Sabemos que existe cierta incertidumbre sobre las condiciones en las que podremos realizar el recorrido previsto y quiero transmitir desde el primer momento un mensaje de tranquilidad a todos. El recorrido puede cambiar, pero nunca cambiará nuestra prioridad, que es la seguridad de los regatistas y de las embarcaciones. Na proba que se desenvolverá en 2 xornadas, o sábado 22 e o domingo 23, prevese unha participación de preto dunhas 30 embarcacións, chegadas dende diferentes clubs de toda Galicia. La suma de las dos clases, estamos hablando de casi 30 barcos, creo que es una cifra que en las regatas de Galicia hay muy pocas regatas que consigan, pues estamos hablando de prácticamente 30 barcos entre las dos flotas y pues es otra vez más gracias, entre otras cosas, al apoyo de Pitusa Jacinto, por supuesto a ser una regata que ya son 38 ediciones y a estar como muy consolidada dentro del panorama velístico gallego. Esta regata ya está adquiriendo ya, digamos, ya un papel senior en las regatas de Galicia, el trofeo de mi esposa, que ella tan amablemente patrocina y con el que trabaja todo el año con todo el corazón para que todo el mundo celebre esta regata. No es solo una regata, también es un acto social, porque queremos que sea un acto del club, participar en una cena con todos los miembros. Ojalá podamos patrocinar por muchos años. A presentación da proba contou ademais coa presenza do concelleiro de Deportes de Portodosón, Carlos Lorenzo, ademais do presidente da Federación Galega de Vela, Manuel Villaverde, e representantes da Xunta de Galicia e da Confraría de Pescadores de Portosín, que colaboran tamén na organización da proba.
Cos deportes despedimos o informativo de hoxe. Voltamos mañá a partir das 9:30 da noite con máis actualidades. Sexan felices.